Venga, vale. Bien. Sí, oye. Bos días, comenzamos o pleno en sesión extraordinaria. Co primeiro punto do orden do día, aprobación se procede da acta da sesión realizada o 15 de xuño de 2019. Aquí estamos todos. Vai por unanimidade? Vai por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2, que é posta en coñecemento do pleno dos escritos de constitución dos grupos municipais. Vamos. Partido Popular, los abajos firmantes, todos los componentes de lista del Partido Popular y concejales electos a los pasados comicios, por medio del presente escrito, constituye el grupo municipal del Partido Popular del Concello de Sanxenxo. Efectivamente está firmado por los 10 miembros del Partido Popular elegidos en esa lista en las últimas elecciones municipales. Después el del grupo Socialista, que está firmado por los 3 miembros del Grupo Socialista, designando como portavoz titular a doña Ainhoa Fervenza y a doña Marta Caneda Prieto, segunda suplente Fernón, y segundo portavoz suplente a Fernando Otero Montes. Después del grupo del Bloque Nacionalista Galego, que se designa voceira titular a Sandra Fernández Graxo y voceira suplente a Andreu Chaburzada, y por último
del Grupo Político Municipal Mixto, que está formado por Vanessa Rodríguez Buey y Soiro Méndez, designando en portavoz que se irá produciendo una alternancia en el cargo de forma que a 2 meses irá cambiando, empezando por ocupar el cargo de portavoz Vanessa Rodríguez Buey, de suplente Jesús Joaquín Soiro Méndez, desde la constitución del grupo hasta el 1 de septiembre, el momento en que Jesús Joaquín Soiro Méndez asumirá la portavocía y de Vanessa Rodríguez Buey pasará a ser suplente hasta el 1 de noviembre siguiente y así sucesivamente. No. Bueno, moi ben. O punto número 3 é posta en coñecemento do Pleno do Decreto da Alcaldía de 18 de xuño de 2019 relativo á constitución da Xunta de Goberno Local, nomeamento de tenentes de alcalde, delegación da Xunta de Goberno Local, delegacións en membros da Xunta de Goberno Local e concelleiros e concelleiros. Miembros de la Junta de Gobierno Local: María de San Martínez, María Párlago Martínez, Marcos Icasola Padín y Juan Antonio de Zotero. Designar a fecha de celebración de la Junta de Gobierno Local, los viernes, periodicidad quincenal, 9 horas. Nombrar al siguiente teniente de alcalde: primer teniente de alcalde, María de San Martínez; segundo, Juan Antonio de Zotero; tercera, María Párlago Martínez; cuarto, Marcos Icasola Padín. Se delegan a la Junta de Gobierno Local la resolución de solicitudes de autorización de renovación de puestos de venta ambulante en mercadillos y la aprobación de instrumentos de prevento de desenrolo de planeamiento xeral non expresamente atribuídos ao Pleno, así como los instrumentos de deseo urbanística y los proxectos de urbanización. Las delegaciones son las siguientes: María de San Martínez, Planificación Territorial e Infraestructura; Juan Antonio de Zotero, Medio Ambiente; María Párlago Martínez, Educación y Cultura; Marcos Icasola Padín, Economía y Personal; Flavia de Sena Altero, Urbanismo; Agás a Xestión Tesón, que le corresponderá a Consellería de Planificación Territorial e Infraestructuras; Óscar Vilar Sartajes, Obras e Servicios; Daniela Rosa da Silva, Servicios Sociais, Deportes e Xuventude; Jaime Neurotero, Tráfico e Seguridade Ciudadana; Paula Martínez Santos, Facenda. Se delega en la teniente de alcalde Antonio María de San Martínez, asignatura servicios e prazas e asignatura do secretario de Certificaciones de Empadronamento e dos datos dos padróns municipais, IBI Urbana Rústica, IAE, IVTM, tasas municipales en presuicio inmediatamente en cualquier momento. Estas delegaciones no incluyen efectos contra editar actos administrativos y la alcaldía en cualquier momento podrá asumir las atribuciones delegadas de esta resolución sin prejuicio de su vocación conforme a la legislación de procedimiento administrativo. Estas delegaciones requieren para su efectividad de aceptación por parte de sus destinatarios, entendidos aceptada tácitamente en el plazo de 3 días hábiles contados de la notificación de resolución, o destinatario da delegación non fixera constar expresamente ante a alcaldía a non aceptación da delegación. E punto da presente delegación darase conta no pleno na primeira sesión que se celebre, notificándose además personalmente os designados e publicándose no boletín oficial da provincia sen presuicio da súa efectividade dentro do día seguinte ao data da asignatura. Listo. Punto número 4, posta en coñecemento do Pleno da Resolución da Alcaldía do 18 de xuño de 2019 sobre a designación de membros do Consello de Administración do organismo autónomo Terra de Sanxenxo. De conformidade con que sinala o artigo 7º, 2, parágrafo 1 dos Estatutos da Sociedade, o Consello está integrado por un presidente que son alcalde, os concelleiros de Golpe, Facenda, Turismo, Educación, Cultura, Deporte, Medio Ambiente e Servicios Sociais, todos eles designados por a Alcaldía. Por esto mismo, esta Alcaldía en sus atribuciones designa como miembros do Consello de Administración a doña Paula Martínez Santos, concelleira de Facenda; a doña María Paz Lago Martínez, concelleira de Educación e Cultura; Juan Antonio de Zotero, concelleiro de Medio Ambiente; e doña Daniela Rosa da Silva, concelleiro de Servicios Sociais, Deportes e Xuventudes. Deste xeito, o Consello de Administración quedará constituído por os membros anteriormente citados, baixo a presidencia desta Alcaldía, non facendo uso por parte da Alcaldía da posibilidade de aumento de máis membros prevista no artigo 7.2.2, parágrafo 2 dos malditos estatutos. Dese conta esta resolución ao Concello Pleno na primeira sección que realice e notifíquese aos interesados. Muchas gracias. Bien. O punto número 5 é designación... No, cuarto. Cuarto, quinto, sí. No, quinto. Cuarto, no, Sí. Punto 5, a designación dos representantes do Concello de Sanxenxo na mancomunidade do Salnés. Explicar un segundo. A mancomunidade do Salnés, a Sanxenxo corresponde, na mancomunidade do Salnés está formada por 9 concellos e con 27 membros, dos cales os 9 alcaldes son natos, por tanto non hai que elixilos,
e depois os outros 18 membros corresponde 2 a cada concello, por tanto son anxo 2. E serán membros da mancomunidade aqueles concelleiros que saquen máis votos dos 17 que estamos aquí. Vale, pois ahora hai que postularse que concelleiro se postula para a mancomunidade de Saonés. Yo quiero aquí hacer Sí. una aclaración. Esta votación es única, por lo que ponen los estatutos. Y los estatutos no determinan cómo tiene que ser el resultado en caso de que haya empate. Por lo tanto, en esa votación única saldrá elegido quien tenga la mayoría. Si hay empate, evidentemente quedará algún puesto sin cubrir. Muy bien. Porque lo dicen los estatutos, los cuales serán elegidos en una única votación. Cuando se dice única votación, queda excluido automáticamente el régimen de voto de calidad del alcalde, o cuando el voto de calidad exige repetición de la votación. Por lo tanto, el tema queda claro, a partir de ahí tienen que designar o postularse los candidatos que... Y solamente existe voto a favor o abstención. Existe voto. Cada concejal tendrá que votar, en el sentido de la votación, a uno de los candidatos que se hayan postulado como, que se hayan postulado previamente como candidatos. O sea, solo puede haber un voto por cada concejal, que irá o a uno de los concejales que se designen como candidatos o a la abstención. Vale. Quen se postula? Ainhoa Fervenza. Flavia Marcos. Por lo tanto, hay 3 candidatos: Ainhoa, Flavia y Marcos. Bien. Los votos de cada uno de los concejales solo puede ser a uno de estos 3 candidatos o a la abstención. Perfecto. Vamos a proceder. Votos a favor de Ainhoa Fervenza. 5. 5. Votos a favor de Flavia Besada. 6. Hasta ahí bien, sí, 6. Bien, perfecto. 6. 6. Votos a favor. Para un momento, vamos a decir los votos, porque ¿quiénes votaron ahora a favor de Flavia? Óscar, Jaime, Flavia, Marcos y no. Perfecto, 6 y 5, 11, con lo cual quedan 6 concejales por ejercer su derecho a voto. Vale, siguiente. Quedan 6 concejales. Sí, han votado 6 y 5, 11. Faltan 6 concejales por ejercer su derecho a voto. Son 17, faltan 6. Bien. A ver, votos a favor de Marcos Visasola. 5. Vamos a ver. Este es Suso, Telmo, Paz, Juan y el propio Marcos. No. O sea, Suso, Telmo... Tienes a Paula aquí, Ah, y Pau. Claro. Y yo quiero que haga constar en acta que el alcalde votó en esta votación para Marcos Visasola. Muy bien. Bien. 5 votos son Suso, Telmo... Sí, está bien. Suso, Telmo, Paula, Juan y Marcos. No. Marcos votó a Flavia. Bien. Entonces, en el caso de esta última votación, me imagino que se abstiene Vanessa. Entiendo. En esta última te abstiene. Entonces, Vanessa se abstiene en esta última. Efectivamente. Quedan 5 votos a favor de Ainhoa, 6 votos a favor de Flavia y 5 votos a favor de Marcos. Vale. Perfecto. Por lo tanto, según el criterio de los estatutos o del Según secretario efectivamente, queda designada como representante del Concello de Sanxenxo el el alcalde más Flavia. el alcalde ya era Flavia. Vale. En el acta hay que hacer constar que por 6 votos a favor de Flavia, 5 votos a favor de Nea quedan empatados con Marcos Visasola. Sí, y se por deben tanto, constar todos. no existe tal. Y empate se hace constar en el acta que el alcalde, como presidente tal, votó a favor de Marcos Visasola en la votación que está empatada con Ainhoa Fervenza. Bueno, eso ya queda constancia. Sí, pero como Efectivamente, en el esto acta. seguramente es cuestión de contenciosos tal para que conste. Porque no existe el voto de calidad del alcalde. Sí, está.
Bien, lista esta votación. Pasamos entonces al punto número 6. Proposta da Alcaldía sobre periodicidades das sesións ordinarias do Pleno da Corporación. Las sesiones ordinarias del Concello Pleno realizarán os últimos luns dos meses de xaneiro, marzo, maio, xullo, setembro e novembro ás 20 horas. Bien. Vai por unanimidade ou queres? Vai por unanimidade? Non. Votos a favor? Para o señor dos plenos? Sí. Veña, pois veña, ten a palabra a señora Ainhoa Fervenza. Non temos nada que decir. Nos sí, a nos gustaría que seguir mantendo o tema das 8:30 para poder conciliar ben o tema laboral e o tema político. Non entendemos por que se cambia o horario ás 8 da tarde. Para non facer verán e inverno non temos ningún problema por eso, Pois entonces a nos sí que nos gustaría o tema das 8:30 porque laboralmente non temos ningún... Estamos todos de acordo, sí, sí, quiere perfectamente. Estamos todos de acordo ás 8:30. Mas non é exactamente igual. Perfecto, é o que non vía normal é poñer o verán e inverno. É que nunca houve gran inverno, sempre foi ás 8:30. Bueno, pois sería un erro, veña, pois queda para as 8:30, rectifica esa proposta, poñemos as 8:30, non hai ningún problema. Vai por unanimidade, entonces. Moitas gracias. Siguiente punto é o punto número 7, proposta da Alcaldía sobre a creación de comisións informativas permanentes. Se crean las comisiones informativas que se relacionan a continuación, haciendo constar que estarán integradas por un componente de cada grupo político municipal, además da presidencia que requererá na alcaldía, que a su vez poderá delegar en calquera dos membros da comisión. Comisión informativa de Contas, Asuntos Económicos e Patrimonio, Comisión informativa de Urbanismo e Comisión informativa de Asuntos Xerais. A descripción concreta a cada comisión e representación de cada grupo realizarase mediante escrito do voceiro ou ceira correspondente requisito da alcaldía de que se dará conta ao pleno na seguinte sesión. Bien. ¿Alguna intervención o algo? Sí, señora Fervenza, ¿no? No. Sí, a nos gustaríanos que, bueno, e ademais están facendo en moitísimos concellos que as comisións fosen un pouco máis específicas e especializadas. Creemos que hai temas suficientemente importantes que ademais están collendo moitísima máis importancia nestes últimos temas, nestes últimos tempos, e sí que consideramos, así como, repito, noutros concellos están facendo comisións informativas, por exemplo, máis desgregadas, en medio ambiente, desarrollo e servizos municipais, ou unha comisión de área sociosanitaria, cultural e deportiva. Así que consideramos que era bo separalas as comisións para que sexan máis específicas e poder tratar eses temas máis en profundidade. Alguén máis quere intervir ou algo? Non. Podo estar de acordo, ahora vamos a facer así, pero sí que estou de acordo que vai preguntar ao secretario e próximamente, pois non sei se neste ano que ven, pois cando se leva o proxecto podemos facer, non vexo mal de que se faga unha comisión máis. Entón, agora para non andar aquí a parar os temas, Que se pode cambiar. que se pode cambiar, efectivamente, non hai problema. Que se pode cambiar incluso agora. Ahora mismo non, porque todos temos que mirar para facelo ben, xa definitivamente tomar unha decisión de esa envergadura aquí no pleno non me parece correcto, entonces farémoslo próximamente. Non sei se para principios que estea operativa co presuposto que ven, por exemplo, como temos que debatir por que se aprobarán antes de final de ano, pois sería o mellor que estamos a facer todo isto, se non lles importa. Vale. Vai por unanimidade igual ou votamos? Vai por unanimidade entonces? Vale, pois moitas gracias, vai por unanimidade, moitas gracias. O punto número 8 é proposta da Alcaldía sobre a designación de representantes dos concellos xerais nos consellos escolares municipais. Nomear como representante do Concello de Sanxenxo a don Jaime Leirotero nos seguintes consellos escolares: CEIP Nantes, IES Sanxenxo, a María Padrego Martínez, IES Vilaronga, CEIP Plurilingüe, Cruceiro Vilalonga, CEIP Portonovo, e a do Daniela Rosa da Silva en Florida, no Valle do Ron. Magalhães, non entendía. Sí, se dixo. No, aquí Magalhães falta. Vamos a ver, IES Vilalonga, Portonovo e el de Cruceiro Vilanova. E falta E Magalhães. Pero Magalhães é do Lugo. Do Ron, sí. Eso está mal, entonces. Sí, Entonces, El de Dorrón ese que estamos hablando. sí, es para mí. aquí. Y queda, Daniel queda con Florida y con Ovalle, entonces. Sí. Venga, perfecto. Bueno, eso sí pasa los compañeros también. El de Dorrón pasa a Paz. Y Daniela Rosa queda con Florida y no haya. Perfecto. ¿Alguna intervención? No. Votamos entonces.
Vai por unanimidade? Nos abstenemos. Bueno, votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Moitas gracias, queda aprobado con 11 votos a favor. Bien. E agora, o punto número 9 é proposta da alcaldía sobre o nomamento de membros da Mesa Local de Comercio. Se designan a Antonio Martín González, Marcos Díaz Osola Padín, Jaime Leiro Otero, Paula Martínez de Santos e Ainhoa Fervenza Celestino. Vai por unanimidade ou... Ah, sí, perdón. Sí. Bueno, si quiere intervenir. Sí, señora Fervenza, quere intervir o algo? Non. No. Nada. No. Fernando, nada. Sí, señora Rodríguez. No, simplemente neste punto quero chamar a atención dos veciños sobre o primeiro incumplimiento, o primer papel que fixo Temo Martín neste concello, cando outro día na pleno de investidura invitou a oposición a participar, a formar un goberno de todos, a traballar por Sanxenxo, e a primeira decisión que tomou foi prescindir da oposición nos órganos do Concello, nas empresas do Concello, incluso en terra de Sanxenxo, é a Mesa Local do Comercio, ainda que o certo é que non prescindiu de todos, senón que, por exemplo, no meu caso, sí se prescindiu de min en absolutamente en todas as empresas. E o que ainda me chama máis atención é unha cousa que isto podía esperar de Temo Martín, pero que non esperaba é a falta de talantes, porque ni siquiera se dignou a chamarme para indicarme esa circunstancia que me tuve que enterar a través da prensa. Por lo tanto, quero chamar a atención sobre esta cuestión, manifestar o meu malestar e que os feitos van desengañando ou teñen que ir desengañando as palabras que se din, pero que despois os feitos non se cumplen. Entón, simplemente, quería manifestar este tema. Moitas gracias. Alguén quere falar algo máis? Señora Deza. Sí, bo día a todos e a todas. Bueno, respecto á intervención de Vanessa, falouse na Xunta Xeral de Nauta que o criterio determinado neste caso sería que a oposición estaría representada nas tres empresas do Concello, Nauta, Ínsula e Turismo de Sanxenxo. Neste caso, o criterio que se tomou é que estaría Ainhoa na de Turismo de Sanxenxo como a que tenga maior respaldo, que tuvo maior respaldo nas votacións, Sandra estará en Ínsula e Suso estará en Nauta debido a que de parte de Turismo, perdón. Nauta, Turismo e Ínsula. Que estará en Nauta debido a que do grupo mixto é o que ten o maior número de apoios veciñais. Respecto do que acaba de anunciar Vanessa, bueno, vostede formaba parte do goberno no ano 2015, quero lle recordar que o Partido Popular foi o partido máis votado nas eleccións do ano 2015 e excluíronos da Xunta do Consello de Administración de Nauta. Sí, señora, están aí as actas para miralas, excluírose de Nauta. De feito, teño aquí acta. Nese debate, o portavoz deste caso, Temo Martín, da oposición, fixo alusión a que non entendía como podía ser que o representante máis votado nas eleccións municipais non estivera representado na empresa máis importante do Concello, Nauta, e contestación do portavoz do grupo de goberno naquele momento, David Otero, díxose que se entendía que non tiña que ser ningún membro da oposición. Estaban representados absolutamente todos os concelleiros do grupo de goberno, e máis, duplicábanse incluso os grupos porque estaban, Sandra estaba, David estaba, había dous membros do SAL, estaba Coral, estaban todos, menos un membro da oposición, con cual o que acaba de dicir non o entendo. E respecto á Mesa Local de Comercio, outro tanto do mismo. Entón, no de terra, que acaba de anunciar, outro tanto do mismo, non había representación do grupo da oposición, o cual, o que lle quero dicir é que, se non recordo, que xeron no 2015, estaría ben que recordase tamén. Moitas gracias. A ver, sí. Simplemente, se escoitou de as miñas palabras, o que empecé dicindo é o paripé que se fai neste concello. É por esta alcalde en concreto, porque de feito, mellor fai 4 anos, pois non se dixo aquí unha cousa, despois se dixo outra, en cando se dou a viravolta, que é o que se dixo aquí. Eu que estou criticando, porque pode ser moi respetable que vos como goberno consideredes que a oposición non ten que estar, pero hai que decirlo, porque non se pode vir aquí e decir que si se vai a contar con oposición, que isto é toda unha familia moi grande, que imos participar todos e a primeira de cambio, votar a oposición de todos os grupos, votarme a mí excluirme. Eu entendo que podo ser molesta, porque teño iniciativa, porque digo as cousas e porque as digo con criterio. E por eso o millor se me aparta.
Pode entendelo como goberno, a mí tampouco me gustaría ter aquí como oposición, teño que reconocerlo. Pero que non se pode decir aquí unha cousa e facer outra. E iso é o que estou criticando. Que se invite aquí a oposición e que se lea ou que se pretenda dar unha imagen dunha cousa e que a primeira de cambio o que se faga é a isto. E repito, con unha cousa que inclusive é inaudita neste alcalde, que é unha falta de carácter total porque da por riba me teño que enterar a través da prensa. Por lo tanto, eso é o que estou criticando. Creo que queda moi claro. Moitas gracias, señora Beza. Se escoito ben, vostede está criticando que a oposición non este representada nas empresas municipais. A oposición está representada nas empresas municipais, en todas as empresas municipais. O grupo mixto, do que forma parte vostede, está representado nas empresas municipais. Neste caso, o que maior apoio ten veciñal neste caso é Suso Sueiro. Por lo tanto, ele está representado, o grupo mixto está representado tamén nas empresas municipais. Vostede está dicindo que a oposición non está. Respecto do que é o talante ou non talante, iso terá que responderse, evidentemente, o alcalde, non lle vou responder eu. O que sí quero dicir é que vostede dice, bueno, está moi ben que vostede diga que os demais non temos unha cara por diante e outra por detrás, perdón que yo diga, pero vostedes, cando formaron parte do grupo de goberno, quero lle recordar que moitas veces, cando foi de parte de Nauta, que nos excluíron de Nauta, o señor que está sentado ao meu lado, máis eu, fomos a Nauta a solicitar moitas veces moita información e non nos quixeron ni siquiera dar a información porque non formábamos parte do Consello de Nauta, cando sí que éramos membros da Xunta Xeral. Entón, está ben que vostede só mire o defecto nos demais, pero tamén estaría ben que mirara os seus propios defectos, porque vostede tamén terá defectos, digo eu. Moitas gracias. Bien, pues entonces pasamos á votación do punto 9, que é a proposta da alcaldía sobre o nomamento de membros da mesa local de comercio. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 6. Moitas gracias, queda aprobada con 11 votos a favor. Punto número 10. Proposta da alcaldía de delegación na Xunta do Goberno Local da competencia plenaria para a autorización de cambio de titularidade das concesións de mañais dos postos fixos dos mercados municipais de abastos. Se trata de delegar na Xunta de Goberno Local a competencia plenaria para a autorización de cambio de titularidade das concesiones de mañais dos postos fixos dos mercados municipais de abastos. Alguna intervención? Señora Fernández? Nada, non hai intervencións. Eu simplemente decir unha cousa, simplemente decir que neste punto vamos a absternos porque calquera cousa que sea delegar na Xunta de Goberno tendemos que privar a este pleno das súas facultades e, por lo tanto, vamos a abster nese punto. Pero falou en nombre do grupo mixto ou falou De mí. como dixo, vamos, perdón. Vamos a ver. Quero dicir algo? Simplemente decir que esta delegación sempre se fixo, nada máis. Pero hai que votarla. Votos a favor? 16. En contra? Abstencións? 1 abstención. Gracias. Pasamos ao punto número 11. Proposta da alcaldía sobre régimen de dedicacións exclusivas e parciais a cargos do Concello, así como de fixación de indemnización por asistencia ás sesións de órganos colexiados. Bien, primeiro punto, fixar os régimes de dedicación exclusivas e parciais para os cargos da corporación que tamén se mencionan con efectos do 1 de xullo de 2017. Alcaldía, dedicación parcial, retribución 48.600 euros, 12 pagas. Consellería de Planificación Territorial e Infraestructura, dedicación parcial, 22.000 euros en 12 pagas. Consellería de Medio Ambiente, dedicación parcial, 22.600 euros en 12 pagas. Consellería de Educación e Cultura, dedicación parcial, 22.600 euros, 12 pagas. Consellería de Economía e Persoal, dedicación parcial, 22.600, 12 pagas. Consellería de Urbanismo, dedicación exclusiva, 30.600, 14 pagas. Consellería de Obras e Servicios, dedicación exclusiva, 30.614 pagas. Consellería de Servicios Sociais, Deportes e Xuventude, dedicación exclusiva, 30.614 pagas. Consellería de Tráfico e Seguridade Cidade, dedicación parcial, 22.600 euros, 12 pagas. Consellería de Facenda, dedicación parcial, 22.600 euros, 12 pagas.
As dedicacións parciais superarán un réxime de dedicación mínima de 20 horas semanais. Para a aplicación do réxime de dedicación exclusivas ou parciais será necesaria a aceptación expresa do membro da corporación que desempeñe ese cargo, do que se dará conto pleno na seguinte sesión ordinaria. En terceiro, se fixa a cuantía de indemnización por asistencia a sesións de plenos en 190 euros e en comisiones informativas 95, por asistencia de cada concelleiro ou concelleira que non teña asignada unha dedicación exclusiva ou parcial. As retribucións correspondientes ao punto primeiro deste acordo anualmente se incrementarán ou diminuirán en función do disposto nos orzamentos do Estado para o personal do servizo do sector público. E quinto, se publica este acordo no boletín oficial da provincia e no tabuleiro de delitos da Casa Consistorial. Muy bien, muchas gracias, señora Referencia. Bueno, buenos días a todos y a todas. Desde el Grupo Socialista queremos decir que entendemos que la política debe estar retribuida dignamente, pero que, bueno, en este caso estas subidas de incremento en las retribuciones pues es más que digno para un concello que está en la situación en la que estamos, pues, gracias a diversas acciones que nos han llevado a cabo. Creemos que no es el momento para hacer esta subida y lo que tenemos es una pregunta que hacer. Si hubiese tenido el Partido Popular 15 concelleiros en vez de 10, tendríamos 15 retribuciones parciales, tendríamos ese Sansenso depende de las concejalías que estén en el gobierno para llevar a cabo una distribución de puestos. Y sobre todo tenemos otra pregunta que hacer es, hasta ahora la concejalía de urbanismo era una concejalía con una retribución parcial. Ahora mismo es una concejalía dividida y tiene una concejalía una retribución parcial y también tiene una retribución exclusiva. Entendemos que van a trabajar muchísimo y que van a hacer una labor increíble para este concello, porque entendemos también que la retribución debe estar compaginada con el trabajo que se va a desarrollar. Bueno, nada más. Muchas gracias, señora Fernández. Sí, a nós sempre dicemos, tamén creemos na dignificación da política, de feito, por culpa de algúns, desgraciadamente por moitos políticos, está bastante denigrada esa palabra, pero sí creemos na dignificación da política e sí que creemos que un traballo e, sobre todo, a responsabilidade que se leva a cabo nas concellarías debe estar retribuída, pero tamén sempre dicemos que dunha maneira o mismo que facer un traballo responsable é un soldo tamén responsable e, sobre todo, de acordo coa problemática económica pola que sofreu o Concello de Sanxenxo. Chama poderosamente a atención que, ademais, en vez de ser o cauce normal, que sería unha modificación orçamentaria, sería bastante menos obsceno que unha modificación de crédito, sobre todo tendo en conta que o orzamento é o do señor Pedro Martín, de hai poucos meses, non? E entón agora hai que cambiar unha modificación de crédito para que dé para pagarlle a todos o soldo. Tamén chama poderosamente a atención a subida que ten o soldo do propio alcalde. Hai que ter en conta que seguramente máis dun 70% de veciños e veciñas de Sanxenxo na súa declaración da renta, repito, máis dun 70% igual non pon na declaración da renta un soldo de 18.600 euros, que é só a subida que o señor Telmo Martín se fai durante un ano. É increíble que se suba de soldo o exdiputado máis rico do Congreso, que ata pedía indemnización no propio Congreso por abandonarlo, que faga unha subida que non a gana o 70% da poboación de Sanxenxo. E tamén chama poderosamente a atención cando ven a nota de prensa e de maneira transparente decían que este goberno se subía o soldo de 33.000 euros, dicen aquí ten que haber cifrado. Cando eles dicen unha cifra, porque esa cifra ten que ser maior, porque como é especialista o señor Telmo en manipular e en omitir os datos, e efectivamente, onde está a trampa? Cando se fala do aumento de soldo, cando se fala do tema dos soldos, do novo grupo de goberno, para nós, que así tamén o fixemos hai 4 anos, non só se fala do grupo de goberno, senón do grupo de goberno e o seu gabinete, é dicir, o personal de confianza que empeza co goberno e que remata cando cesa ese mesmo goberno. Chama poderosamente a atención non só os 33.000 euros a maiores dos concelleiros e concelleiras, senón tamén do personal de confianza, en donde, por exemplo, a persoa de prensa pasa de cobrar 25.400 a cobrar 28.600
e a secretaria pasa de cobrar 21.600 a 32.600, es decir, estamos falando, aparte deses 33.000 euros máis, 14.200 máis. Estamos falando de 47.200 euros máis o ano, multiplicado por 4 anos, estamos case nos 200.000 euros que nos vai a costar durante este mandato o goberno de Sanxenxo a maiores do que xa estaba costando os veciños e veciñas de Sanxenxo. Tamén chama a poder someter a atención o informe de intervención en donde fala claramente que para poder facer esa modificación de crédito se fala de que se utilizan os cartos que hai de non cubrir as xubilacións do personal funcionario e personal laboral que non se cubriron durante este semestre. É dicir, que estades aproveitándoos en precario do personal laboral que non se está contratando, aparte das xubilacións daquela plaza que o señor Termo Martín iba a convocar de intendencia da Policía Local, entonces estades aproveitándoos do precario que está o Concello con todas as xubilacións que hubo durante todos estes anos, moitas delas por plan de axuste que non se puderon acometer e que hubo que sufrir os veciños e veciñas de Sanxenxo, pois seguramente ralentizar incluso o traballo deste Concello e vostedes collen eses cartos aforrados para subirse o soldo durante todos estes 4 anos. Hai que ter en conta que Sanxenxo non hai moitísimos anos, culpa do Partido Popular dun plan de axuste, que os veciños fixeron un esforzo económico grandísimo, que ese esforzo económico veu o catastrazo. Ese catastrazo, por moito que hoy día ahora este na baixada que se poida na taxa, hai que recordar que o coeficiente reductor cada ano vai subir un 0,10%, máis estos veciños lle vai costar máis o IBI de aquí o 2023. Por lo tanto, aquí o único esforzo que están facendo os veciños e veciñas de Sanxenxo, pero en cambio vemos que o goberno de Sanxenxo non só non fai esforzo, sino que se sube o soldo. Por lo tanto, non podemos estar en máis desacordo e vamos a votar. Gracias. Sí, señora Rodríguez. Pois, coincido coa compañeira Sandra en que outro día, cando chegou a nota de prensa, tamén nos enteramos da prensa, esa oposición, dos soldos que iba a ter o novo goberno. Pero a mí o que me chamou a atención era precisamente que se comparara o novo goberno, o precio, o custo do novo goberno, co custo do tripartito e non co custo do anterior tripartito, do anterior goberno de Termo Martín. E por que non se fai? Porque non lle convén, evidentemente. Porque esa diferencia de 40.000 euros que acaba de falar a compañeira con respecto ao costo do tripartito elévase a máis de 100.000 euros se comparamos co que cobraban estes señores fai 15 días. E iso que supón que, efectivamente, hai que facer unha modificación no presupuesto que aprobou o PP na anterior legislatura, na súa previsión, evidentemente, contemplaba os cartos necesarios para pagar o que nese momento se lle pagaba aos concelleiros. Pero é que ese presupuesto, que sigue vigor, porque o ano 2019 que non acabou, ten que ser modificado, porque este aumento de máis de 100.000 euros ao ano, con respecto ao que costaba fai 15 días, porque o que hai que comparar é con que fai 15 días ou que fai 4 anos, ou lle comparar a eles, pois supón que temos que facer, como tamén acaba de ter a compañera, unha modificación no presuposto para dotar eses máis de 100.000 euros a cartos, a máis que se van a necesitar de cartos para poder pagar o actual salario que se van a aprobar os concelleiros, supónse evidentemente porque teñen maioría absoluta neste pleno. E en Cacorriba, estes cartos de onde van a sacar? Da súa propia responsabilidade, porque de todos creo que é coñecido que o Concello de Sanxenxo ten un déficit de personal en diferentes áreas que por desgracia e por culpa, entre outros, da administración de Termo Martín no seu día non se pudo cubrir antes polo feito de estar limitado polo plan de axuste. O plan de axuste que se dilatou desde fai máis dun ano, e, por lo tanto, desde fai máis dun ano se podría haber convocado esas plazas. E, sin embargo, a responsabilidade do alcalde non convoca esas plazas, e non só eso, sino que ahora se aproveita deses cartos para poder remunerarse máis a él e aos que lle deben o seu posto tamén, que lle axudaron na campaña. Así que, evidentemente, pola miña parte, pola nosa, e cando falo de nosa, falo de os compañeiros de partido, porque as decisións que tomo sempre as tomo consultadas con eles, eu son a voz de todos os que forman parte do meu grupo e de que nos votaron, e, por lo tanto, falo en plural, efectivamente. E, cando digo eso, a eso me refiro, imos, evidentemente, a votar en contra, por lo comentado. Muchas gracias. Señor Suárez. Sí, buenos días. Bueno,
eu quería comentar que vamos a votar en contra tamén deste punto, onde comentemos un poquinho como tamén, precisamente porque, bueno, fai 4 anos, nos, xa se xo Espacio Liberal, propuxo unha rebaixa dos sueldos, xa así se levaba na campaña electoral, un 30%, se impuxo esa baixada del 30% cando se formou o cuatripartito e se mantuvo cando se fixo o bipartito. Teño que decir tamén que non todos os partidos do cuatripartito estaban de acordo con esa rebaixa, nos impuxemos, así se levou adiante e por coherencia en estes momentos nos hubiera gustado que seguira sendo así. Creemos que non estamos nos momentos todavía, ainda que sí é certo que se está mellorando a economía do Concello de Sanxenxo, creemos que non son un momento para subir os sueldos, pero bueno, non estamos no goberno, co cual temos moito máis que decir. En cuanto a, non sei se decía Ainhoa, non sei exactamente as liberacións máximas das que dispón o Concello de Sanxenxo, hai unhas máximas, me refiero. Tamén temos un apunte que decir, o sea, sí estaríamos de acordo, porque creo que tamén se dixo Ainhoa, Sandra, que hai que significar a política, que os políticos, os concejales, os alcaldes teñen que cobrar para facer unha labor e facela ben, co cual sí estaríamos dispuestos a asumir unha subida en cuanto ao montante total por número de personas que cobran, pero neste caso, como son subidas lineales de cada unha dos sueldos, pues neste caso vamos a votar en contra. Moitas gracias, señor Sueiro. Señora Desta. Sí. Bueno, respecto a intervención que fixo a señora Ainhoa Fervenza, recordarle que no ano, bueno, nos anos anteriores hubo 3 concelleiros do Partido Popular que non estiveron recibindo ningún tipo de retribución. É dicir, que a pregunta que fai vostede de se estuviéramos 15 concelleiros teríamos 15 retribucións, xa lle digo que non. Porque xa temos demostrado con anterioridade que 3 concelleiros, un deles está aquí sentado hoxe, non recibiu ningún tipo de retribución en 2 anos. Respecto ao que comenta da retribución da dedicación exclusiva en urbanismo, comentarles que, bueno, dedicación exclusiva en urbanismo hai unha parte non que se divida a urbanismo, que sí tamén se divide, sino que a concelleira que lle fala vai levar planificación territorial, iso que dicir todo o desenrolo do plan xeral, pero tamén vai levar infraestructuras, é dicir, todo o que ten lugar a desenrolo de infraestructuras, máis servicios, máis outras cuestións que pode ter dedicación parcial non exclusiva. Pero que o anterior concelleiro de infraestructuras sí tiña dedicación exclusiva, que eu non a vou a ter, independentemente de que a concelleira de urbanismo sí teña agora dedicación exclusiva. Respecto de que o que fala doña Sandra Graso, de que utilizamos o aforro das vacantes nos postos de traballo, dicirlle que é o aforro deste ano. Os anos posteriores, evidentemente, vai con cargo os orzamentos. Non os 4 anos vai con cargo a ese aforro. Evidentemente, todas esas plazas se irán cubrindo paulatinamente nesta legislatura e se crearán plazas novas para cubrir absolutamente todos os servicios. Respecto da subida que fai alusión do señor alcalde, bueno, decirle que a subida máis substancial, certo, que a do señor alcalde. O resto dos concelleiros respecto das atribucións anteriores son 1.000 euros máis anuales, porque, bueno, como vin nalgúna nota de prensa que creo que generou algún tipo de confusión aos veciños, pénsase que aparte das retribucións salariales se vai a cobrar tamén polas asistencias aos plenos e asistencias á comisión. Aclarar, evidentemente, que ustedes saben que evidentemente eso non é así, é dicir, que en recibo o salario non recibe as asignacións por asistencia a pleno e por asistencia a comisións. Respecto do salario que fai a alusión a subida do salario do alcalde, dice a señora Rodríguez Búa, oye, que non lle interesa recordar o de fai 15 días, interesa recordar o de fai 4 anos, pero temos que recordar todo. Dice, respecto á subida de fai 4 anos, o alcalde súbese 10.000 euros, que sigue sendo unha subida sustancial, pero evidentemente a dedicación deste alcalde, creo que o ten demostrado, é moito maior da que se podía ter outros alcaldes anteriores, o do cuatripartito e outros anteriores inclusive. De feito, os veciños acaban de falar fai un mes, creo que a maioría aplastante dos veciños acaban de ratificar esa dedicación do señor alcalde e creo que do seu equipo de goberno. Respecto do que falan de que, bueno, do déficit de personal,
evidentemente, hai un déficit de personal, que non se preocupe, que esas plazas serán cobertas, e dice que o plan de ajuste que non se puderon cubrir, bueno, eso non é certo. O plan de ajuste non impedía cubrir as plazas vacantes, impedía xerar outras plazas novas no seu caso, pero estas plazas xa estaban dotadas e quedaron vacantes por jubilación, algunha por defunción, etc. Respecto do que fala Suso da rebaixa que propuxo o SAL un 30%, bueno, nós no seu día fixéramos os cálculos e respecto do custo total non era un 30%, era un 13%. Certo é que quero recordar que a lei admite que teñamos 7 dedicacións exclusivas, neste caso temos 3. Non chegamos ao ratio máximo que permite a lei, que son 7. E respecto á retribución do alcalde, tampouco chegamos ao ratio máximo que permite a lei, que está en 54.000 euros. Neste caso, el percibiría o 48.600. Moitas gracias, señora Leza. Algo máis que dicir, non é? Señora Fernández, sí. Sí. Creo que está errada. O tema do plan de axuste sí que non permitía hasta 2017 cubrir xubilacións. O sea, que xa sola. Non se puderan cubrir nin as xubilacións da Policía Local. Se non preguntille anteriormente aos gobernos que hubo antes que vostede, hasta 2017, e agora que me acaba de confirmar incluso o técnico de personal. Faime gracia, porque efectivamente, polas prazas, os cartos das prazas desas xubilacións deste semestre, foi o que dixen, pero claro, dentro destes 3 anos irá no orzamento, como dicindo que non van salir os trociños. Quer dizer que se salen do orzamento e que se van a prever, se van os veciños vanse ver mermados, pois, o que decía, nos próximos 4 anos de 200.000 euros a maiores do soldo, non estou dicindo 200.000 euros o seu soldo, non, o seu soldo, a base está, pero esa subida de 200.000 euros, eso vai repercutir mermando nos servizos dos veciños, evidentemente, e ademais non consideramos que este xustificado esa subida. E logo, a resto da intervención, é para recordarle ao señor Sueiro, que parece que non ten memoria, o SAL efectivamente levou unha campaña de 4 anos, unha baixada do 30%, que non impuxo a ninguén, porque ni se le quera, impuxo a eles mesmos. A baixada de 4 anos, hai que dicirlo, foi do 20%, non do 30%, eu non me dou a decirlo. Nos considerábamos un soldo xusto e o que tivemos era un soldo xusto, que era menor que o que teñen vostedes, por lo tanto, supoño que vostedes tamén estarían de acordo que era un soldo xusto para a responsabilidade e para o traballo, polo menos para o meu e os meus compañeiros, que levábamos a cabo. E era o 20%. Vostedes logo, cando regalaron a alcaldía, sí que podían coller e decir, pois agora que xa non temos a ninguén que nos obliga a baixar o 20%, podemos baixarnos o 30%, cousa que non fixeron, sino todo o contrario, algún dos seus compañeiros. Por lo tanto, o de mentir está moi ben, pero bueno, hai que ter un pouquiño de memoria. E é certo que os veciños falaron e votaron o Partido Popular, efectivamente, pero tamén é certo que os veciños votaron a un alcalde que cobraba 30.000 euros, non un alcalde que cobraba 48.600. Decir que a mellor tamén estaría ben naquel momento decir, oye, que se me elixen pois o grupo de goberno, e repito, o grupo de goberno, o seu gabinete enteiro nos vai costar aos veciños, a parte do soldo que se leva a cabo ata agora, pois 200.000 máis, e é certo, 200.000 máis con respecto ao tripartito, pero 400.000 máis con respecto a vostedes hai 15 días, que é unha bestialidade. E creo que nada máis. Moitas gracias, señora Rodríguez. Decía María Leza que hai que compararlo con todo. Pois con todo é o que había que comparar cando vostedes fixeron pública noticia, pero non o compararon con todo. Pero precisamente para eso estamos nos aquí, para recordarnos que efectivamente hai que compararlo con todo. E comparando con todo, que volvo a insistir, que non son cifras que diga eu, sino que no propio expediente do Pleno ven incorporado un informe que se fai desde Tesorería e desde a intervención do Concello dicindo que con respecto ao presuposto que vos aprobastes para este ano, no que se contemplaba o pago que en ese momento estaba estipulado para o grupo de goberno, hai que facer un aumento de 99.000 euros ao ano para pagar os concelleiros e alcalde e 12.850 euros ao ano para pagar o personal de confianza a maiores do que xa había. 99.000 más 12.850 son unha aportación de 111.850 euros ao ano
con respecto ao presuposto que tendes aprobado e con respecto ao que fai 15 días estaba previsto e cubría perfectamente o pago dos concelleiros. E para eso, efectivamente, para recordarlo todo, estamos nos aquí. En canto ás plazas, efectivamente, reitero de novo, non se podían cubrir. E vos decides, non vos preocupedes que se van a cubrir. Bueno, pues esperemos que se cubran. Ainda así, xa sabemos que este ano non, porque este ano os cartos necesitademos para cobrar vos. Así que, San Sergio terá que esperar. Moitas gracias, señor Xuiz de Nava. Señora Beza. Sí. Bueno, respecto ao que acaba de decir Vanessa, volvo a insistir. 3 concelleiros non cobraron nada. Ese aforro que esos concelleiros puxeron por arcas municipais non di nada. Porque falan da dignificación da política, pero parecíalle ben que 3 concelleiros traballasen porque pon dedicación parcial. A dedicación parcial dame a risa. É dicir, a dedicación parcial, en realidad, é un pon no papel, pero non existe esa dedicación parcial. A dedicación de todos os que estuvestes no goberno, sabedelo, non existe. Por lo tanto, creo que tamén sería digno de recordar que neste caso 3 concelleiros puxeron un gran aforro para as arcas municipais porque non cobraron durante estes 2 anos. Co cual a cooperativa hai que facelo tamén restándolle eses sueldos que non cobraron durante 3 anos, non sumando sen restar eses sueldos. Eso tamén hai que terlo en conta a hora de facer os números. Tamén hai que facer, non señora, isto tamén hai que facer o respecto das comparativas que fan vostedes. Agora, tamén me chama poderosamente a atención que non fan mención absoluta a que se fai unha subida da asignación dos plenos e unha subida da asignación por convocatoria das comisións. De eso non falan nada. É dicir, subes o pleno de 90,15 a 195 e vostedes non falan de nada. E subes a asistencia de comisións de 90,15 a 95 de eso non falan nada. Claro, porque repercute a vostedes. Vostedes só falan que repercute os demais. E mire, vou dicir máis. Aquí, leccións de honradez cero patatero. Porque algunhas das concelleiras que están sentadas agora ali diante, non dito por min, dito polos funcionarios desta casa. Viñan a esta casa a semana 8 ou 10 horas. Por lo tanto, non hai que facer comparativas. Hai que facer comparativas do que se cobraba e da dedicación que había. Porque a dedicación da que lle fala e do resto dos compañeiros non é dedicación parcial, é dedicación exclusiva. Eso sí que yo podo asegurar. E como dicen vostedes, a política ten que dignificarse. E non vou entrar en que se 1.000 euros máis o ano son moitos euros. Non vou entrar en eso. Vostedes dirán, agora sí creo que se vostedes consideran que 1.000 euros máis o ano por concelleiros que están traballando unha dedicación total a este concello é unha subida que supón unha cousa fora do normal, pois díganlo evidentemente. Pero eu creo que eso non repercute en absoluto no resto do que estamos a falar. Si damos de turno, logo nos siguientes a contar. Si non, falamos nos siguientes dos turnos. Vale, moi igual, a ver, pois ven aquí, a ver, tamén quero dicir algo máis. Sí, solamente decir que desde o Partido Socialista que non entendemos e que os primeiros plenos sempre teñamos que ter esta conversa. Eu, dende aquí, o que entendemos é que debería estar totalmente legislado todas as cantidades de cargos, a cantidade total que se teria que repartir en dedicaciones, cantidad total por número de habitantes do concello. E a San Senso, un poquinho máis porque lle toca en verano. Entendemos que debería ser así e non ter esta conversa que me parece un pouco... Pois, estou completamente de acordo. É que xa está. Pero non máis regulado, muchísimo máis. Quizás que non daría lugar a isto. Hai tantos cartos para repartir entre os concelleiros que irán expoñer, como se queira expoñer aos 17. Pero con os mesmos cartos, vos repartibles. Os cartos para as comisións, o mesmo, que non tivera que ser motivo de moeda de cambio. Vamos a ver, pero exactamente, ten razón, eu estou completamente de acordo. O que non hai tampouco dereito é que, por exemplo, San Senxo, que ten casi o doble de presuposto que Marín, resulta que como ten menos de 20.000 habitantes só pode ter 2 persoas de confianza o alcalde. E Marín 7. O sea, se ter 19.900 habitantes, ter 2. E se ter 20.001 habitantes, ter 7. Non hai dereito a iso. Eu protestino seguramente e habrá que cambiarlo. Iso non ten sentido, porque habrá que tocar un punto entre o presuposto que tens que non solamente prima a poboación, pero é igual. Estou de acordo co que dice a señora Fervenza. Señora Fernanda. Sí, aproveite, ahora 4 anos vai estar o PSOE tal, pois a ver, claro, é que aquí, vamos a dar todo ese tal, claro, é que isto parece, bueno, a ver, ese universo, la paz mundial, como lo vas a conseguir? No sé, entonces a ver, teñen 4 anos para legislar, eso, esperemos que faga, e así dentro de 4 anos non vamos a ter este novo debate, non? E a veces non me acordo por que quería este todo.
No, cando a señora Deza dixo que había concelleras deste lado, evidentemente me dou por aludida, podelle asegurar que as miñas horas no concello non eran de luns a vendres, eran de luns a domingo e eran moitísimo máis horas que tal. Podelle asegurar que cada céntimo que eu cobrei de cartos públicos estaba totalmente justificado co meu horario, co meu traballo e coa miña dedicación. Eso podo yo asegurar a vostede e a todos os veciños e además sei que vostede que o sabe, o sea que non me dou por aludida en ese aspecto. E como, sinto, non me acordo, é que, claro, veñen cousas novas e despois tal, non me acordo xa de nada. Pero se quedamos en que se facía esta intervención para non Pero claro, que despois veteranía, esa é veteranía. Bueno, señor Rodrigo. Nada. Señor Soeiro, nada. Sí, a ver, sí, no, é que, claro, decía María, pues 1.000 euros máis abaixo, creo que as nosas críticas foron bastante claras en temas moi concretos e non as 1.000 euros do concelleiro arriba ou abaixo, porque como ben dixemos, tamén entendo que para vostedes o soldo que tiñamos nós, que era 1.000 euros menos, era totalmente razonable e para nós era totalmente razonable. Nos esos discursos de estilo la paz mundial e nos bajamos el 30%, pero logo calculamos o 30%, botamos as manos a cabeza porque vaya mierda que voy a cobrar, pues non son vai. Entonces, intentamos ser responsables e que somos responsables para nós, pues nos gusta tamén que sean responsables para os outros. Non sei que dixemos claramente onde estaban todos os puntos deste punto, a redundancia era o soldo do alcalde e logo incluso o personal de confianza onde as subidas dos postos é de 10.000 euros, é super abusivo. E logo o tema do alcalde que son 18.600 en onde decimos claramente que hai veciños que non o ganan nun ano, moitos veciños, pode haber máis do 70% dos veciños, porque incluso cando suben a cita, pregunteille a un grupo grande de amigos cantos chegaban a ese límite anualmente na renta e quedei asombrada, pois porque a gran maioría, persoas incluso jubiladas, persoas con carreiras moi complicadas e difíciles que non chegaban a subida que ten o señor Martín. E iso é o que criticamos principalmente. Había visto, non? Vamos a proceder a... Queres decir algo máis? Non. Non quero decir porque... Non sei se... perdón, sí, quere intervir o señor interventor antes da votación. Bueno, vou examinar do punto do orden do día, simplemente decir que o que eu fiscalicei foi a proposta da alcaldía ante este pleno de fixar os cargos que iban a ter un régimen de dedicación exclusiva ou parcial e as súas contías, así como despois nunha fiscalización común o do punto seguinte do orden do día referente ao que di o artigo 104 da Lei 785 do nomeamento, máis que nomeamento, a fixación das características, retribucións e números de personal de funcionario eventual. No que respecta ao apartado 75.3, creo recordar, da Lei 785 de indemnizacións consistentes en órganos colexiados, que obviamente é unha competencia plenaria, porque así o di a lei, dependendo de cal sea o resultado desta votación, non tiene nada que decir obviamente como órgano interventor, simplemente decir que vai existir durante un tempo transitorio unha discrepancia co que establecen os presupostos xerais do Concello para o ano 2019 que reflicten esas cantidades nas súas bases de execución. Por lo tanto, se así é o sentido do voto que salga desta corporación, eu como interventor verificarei o asunto, pero en principio habría unha distorsión entre o acordo actual e o que establece os presupostos. Por lo se supón que tendría que producirse unha modificación do presuposto do Concello do ano 2019 para que as súas bases de execución se adapten ao actual acordo plenario, inda que poderá ter efectos retroactivos en o momento deste pleno. Gracias. Sí, pero para que non quede ninguna dúda, pregunto ao señor interventor que se refiere exclusivamente ás indemnizacións por asistencia a plenos ou algo máis. Refiro exclusivamente ao apartado de dedicacións exclusivas, perdón, o apartado de indemnizacións por asistencias de órganos colexiados de goberno que só poderán percibir, como di así a lei, o artigo 75.3, creo recordar, só poden percibir os concelleiros ou concelleiras que non teñan asignado ao cargo
que no seu caso teña na incorporación unha dedicación exclusiva do partido. Quedou claro. Moitas gracias, señor interventor. Gracias. Procedemos entonces á votación do punto número 11, que é a proposta da alcaldía sobre régimen de dedicacións exclusivas e parciais a cargos do Concello, así como de fixación de indemnización por asistencia a sesións de órganos colexiados. Bien. Votos a favor? 10. Votos en contra? 4. Abstenciones? 3. Muy bien, muchas gracias. Pasamos ao punto número 12. Proposta da alcaldía sobre persoal eventual. Se fixan os seguintes postos de traballo do persoal eventual con retribuciones anuais que tamén se indican. Xefe de gabinete, 32.600 euros a percibir en 14 pagas. Xefe de prensas, 28.600 euros a percibir en 14 pagas. As retribucións anteriores modificaránse anualmente en función das promesas das incrementos ou disminucións que se conteñan nos orzamentos xerais do Estado para o persoal ao servicio do sector público. O normalmente cese das persoas que ocupan estes postos é libre, corresponde á alcaldía, debendo publicarse o seu nombramento co seu régimen retributivo. Muchas gracias. Intervencións? Non vamos votar. Nada. Entonces, vamos a proceder á votación deste punto de proposta de alcaldía sobre persoal eventual. Votos a favor? 10. Votos en contra? 3. Abstencións? 4. Queda aprobado. Moitísimas gracias. Rematamos esta sesión, pero antes... Sí, entonces, hai un tema, vamos a ver. Sí. Hai unha xunta xeral de turismo de Sanxenxo, que hubo un erro na convocatoria anterior, e polo tanto... Pero aparte non se podía celebrar porque Estaba Vanessa. Que hai que estar todo. No, Sí, na xunta xeral, sí. Entonces, ¿qué te explicar aquí? ahora ya viene todo con toda la documentación. ¿Sí? Sí, claro. Bájate. Un segundo, entonces, que esto... Vamos a dar. Sí, no, es un pequeño proceso. No, pero... Sí. Sí, ya. Sí. Non te queréis